Levamos un mes de traballo con este equipo interdisciplinar que está intervindo no convento de Santa Clara. Os resultados están sendo verdadeiramente interesantes e están respostando un pouco ás expectativas que tiñamos creadas inicialmente. Xa levamos 26 tumbas, sorprendentemente os restos orgánicos están conservados e temos bastante esperanza en poder identificar dende patoloxías a procedencias a dietas e outras informacións que nos van a proporcionar os restos óseos. Dende o punto de vista constructivo tamén está empezando a asomar algunha lógica que permite meter algo de orden neste caos inicial co que enfrontamos os primeiros traballos. A esperanza é que durante o tempo que queda, todavía 2 meses de traballo de campo, que poidamos completar e dar resposta a moitas dúbidas que todavía nos quedan con respecto á evolución e á transformación do mosteiro ao longo destes 750 anos. Santa Clara dixo o director un día que era como unha cápsula do tempo, non? E claro, en cada sitio no que abrimos, no que tocamos, aparece algo. Aparece algo incluso actual, ou un pasado, ou moi pasado, de 7 séculos, de 5, de 3. Estou absolutamente sorprendida, maravillada e, sobre todo, encantada, non? Porque estar pisando un lugar que ten 750 anos, que gracias a este estudio multidisciplinar está permitindo, non? Pois descubrir tantas cousas, pois bueno, fai sentirte protagonista dunha historia, non? Había películas que se podía ir atrás no tempo e nos parece que podemos ir cara atrás o tempo co coñecemento, non? Que ten todo este equipo multidisciplinar que está descubrindo tantas cousas.